O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a este espazo dos libros, a este recuncho onde imos percorrer a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco da man da súa responsable, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida ao programa máis. Ben, comezamos semana, tivemos un pequeno parón, pero sí, recuperamos a actividade normal despois tamén da voráxine do Nadal. Pois sí, temos a, bueno, xa sabedes que pechamos o venres pasado e estamos pechados hoxe tamén. Abriremos a mañá, eso espero. Nada, é unha cousa puntual para unha recolocación do fondo, para unha, porque temos uns estantes novos e xa enseguida nos poñeremos outra vez a funcionar. E recuperamos, como dicía, a actividade habitual e facemos un percorrido, como sempre, cronolóxico de luns a venres, se che parece. Entón, aínda que o luns non estades abertos ao público, sí que aproveitades para recomendar as novidades da semana, verdade? Pois sí, traigo vos dúas novidades de infantil e dúas para público adulto. En infantil, un libro de María Girón que se chama Bim Bam Bum, un álbum ilustrado. A propia María Girón é responsable do texto e da ilustración, e foi Premio Internacional Compostela de álbum ilustrado no ano pasado. E, bueno, un texto que nos temos posto para rapaces ata 6 anos e unha obra moi divertida que traballa un pouco coa tradición oral, a repetición, os xogos de palabras e todo isto, e que fala un pouco da amizade e da felicidade. Eu creo que é unha obra moi axeitada. E despois en castelán traigo vos un outro álbum, en este caso escrito por Christine Rousseau, se titula Mi perro Adán, e conta a historia de un rapaz que ten un can ao que quere moito, pero que ten un pequeno problema e é que cheira fatal. Entón é un pouco aí a historia dos dous, del e do seu can, que el o ama a pesar de que cheira fatal. E esta autora é unha autora moi coñecida e que ten un montón de lectores por todo o mundo. Esperemos que este álbum vos seña de agrado. E despois, para público adulto, tamén vos traigo dúas propostas. Unha de Nora Ephron, Ni me gusta mi cuello ni me acuerdo de nada, como a refundición de dous textos anteriores nun só. Bueno, Nora Ephron, unha autora moi coñecida, seguro que moitos de vos soa porque foi a guionista de Cuando Harry encontrou a Sally, ou tamén foi directora e guionista de Tes un email, ou de Algo para recordar, o sea, clásicos do cinema romántico de sempre. Totalmente. E neste caso, pois, tamén na literatura ten ese tipo de literatura un pouco gamberra e un pouco e así falando de historias románticas, e creo que pode resultar moi agradable de ler. E despois de galego traigo vos o último premio de narrativa breve Repsol deste ano, que se chama Pirotecnia, de Alberto Ramos. Xa temos outros libros de Alberto Ramos na biblioteca que funcionaron bastante ben. Neste caso, Pirotecnia parte da historia de unha pirotecnia que explota e de todas as intrigas que suceden ao redor dese accidente e do que pasou e como se afecta a propia familia que dona da pirotecnia, pero tamén aos veciños da vila e a toda a contorna. E é unha novela a medio camiño entre a novela negra e a crónica xornalística, e creo que pode resultar tamén unha historia moi apetecible. Sí, ademais un tema que lonxe de parecer unha ficción pois moi lonxana, desgraciadamente, sí, nos últimos anos houve que lamentar algún accidente semellante a este. Sí, ¿no? De cada temporada sabemos de algún accidente deste estilo, e despois tamén que a pirotecnia é unha cousa que todavía está moi integrada nas nosas costumes, moi arraigada e moi relacionada coas festas, galegas, sí, e a maneira na que temos non creo que haxa unha festa dunha parroquia que non bote as súas bombas, non? Bueno, pois aí quedan esas recomendacións desta semana, como sempre pensando no público adulto e no público infantil, e pasamos agora a ver que nos propoñedes para os martes de cómic. Pois nos martes de cómic propoñémosvos a última entrega de Heartstopper, este cómic de Alice Oseman,
que fala de dous rapaces homosexuais que se coñecen no instituto e que empezan unha relación e é moi interesante porque fala moito desde un punto de vista moi cotiá e de cuestións que nos poden a suceder a todos no día a día e contrapón estes dous personaxes que un é abertamente gay e sin embargo outro todavía está intentando atoparse e atopar un sitio, digamos, e me parece que, bueno, é a quinta entrega da serie que na biblioteca está tendo moi boa acollida. Además, recentemente creo que hai unha serie tamén en Netflix que está baseada nestas novelas gráficas. É unha novela gráfica para público juvenil e para público adulto tamén, por suposto, e me parece que pode resultar moi guai. Pois sí, moi interesante esta proposta que nos traes de cómico, novela gráfica neste caso, e pasamos agora xa aos mércores de entreversos, se falamos de poesía. Pois neste caso, un clásico. Acabamos de poñer, non hai moito nas novidades, a poesía reunida de Méndez Ferrín. Bueno, a mellor moita xente coñece máis a Méndez Ferrín pola súa narrativa, por Retorno a Tajenata ou por Arrayanos, pero tamén é un poeta moi importante da literatura galega, é unha figura en sí moi importante na literatura e na historia da Galicia contemporánea. Non hai que olvidar tamén que ten unha vertente política moi importante. Este volume que está editado por Anxo Angueira e ten un estudio introductorio que explica un pouco a evolución da poesía de Méndez Ferrín, pois recolle toda a obra do autor, non? Pois libros tan coñecidos como Con pólvora e magnolias, por exemplo, e además é un libro anotado e moi interesante. Creo que quen se queira chegar á obra poética deste autor a través desta obra o fará dunha forma moi completa. E xa entramos de cheo nos xoves, que é, digamos, o día que, como comentamos aquí sempre na Radio Municipal, o día que adicades dende a biblioteca pois o público máis cativo con esa programación que tanto éxito ten, que son os xoves na Biblio. Pois neste caso, este xoves, o xoves na Biblio, volve á biblioteca en vez da Casa do Peso, para facer un obradoiro de lettering, o que de toda a vida de Dios chamamos caligrafía, e que a verdade é que creo que está suscitando bastante interés, creo que pode resultar moi ben. Hai que apuntarse previamente na biblioteca, desde hoxe luns, podes chamar por teléfono, porque como é un obradoiro, pois haberá un número de prazas limitado. E é para rapaces e rapazas a partir de 6 anos. E digamos que se traballa un pouco, o obradoiro dirixo Alba Farto, e se traballa un pouco sobre a idea de debuxar as letras, e espero que lles preste moito a todos. Sí, que isto do lettering quizáis ten máis aceptación agora entre o público adulto, sí. E a rapazada está deixando de escribir de xeito tradicional precisamente grazas á irrupción da tecnoloxía nos centros educativos, a verdade na vida diaria. Todos escribimos menos, o sea, porque ao final, digamos que o mundo da informática te leva e é difícil, ¿no? E ademais estamos perdendo esa cuestión que tiñan ao mellor as nosas nais, no? Ou os nosos pais, da caligrafía e de unha letra máis cuidada e que, digamos, que era como unha carta de presentación, no? E hoxe eso ao mellor xa non é tan así. Hoxe creo que vemos desde un punto de vista máis lúdico e ao mellor estético. Pois aí queda esa proposta de actividade de obradoiro para o público cativo, inda que quizáis subides un pouquiño a idade a partir de 6, sí. A idade a que vai dedicado, como xa é habitual normalmente para rapaces máis pequenos, os xoves na Biblio, pero tamén os xoves facedes unha recomendación de libro e peli, non? Sí, neste caso entramos unha novela super exitosa, tanto na biblioteca como no mundo en xeral, que é Invisible, de Eloi Moreno, que acaba de, bueno, que agora mesmo temos unha versión audiovisual en Disney Plus, protagonizada por Eric Seijo e por Aura Garrido, e, bueno, pouca presentación hai que facerlle a Eloi Moreno, é un autor de moito éxito. Este libro foi un libro que tuvo moito éxito entre o público juvenil e, de feito, foi premio Yo Leo de lectura juvenil e conta un pouco, pois, a historia está do acoso escolar, pero tamén
tamén da situación esta de moita xente de querer facerse invisible, que é algo con que creo que calquera persoa se pode sentir identificado algunha vez na súa vida, lle pasou eso, ¿no? E creo que pode resultar interesante tanto visitar a serie de Disney Plus como a nosa a novela que temos na biblioteca ou que podedes conseguir. De feito, ahora mismo temos xa a segunda parte nas nosas novidades, que é Redes, de Eloi Moreno, a segunda parte de Invisible, e creo que, bueno, seguramente será unha serie que teña moito percorrido. Bueno, sempre é unha opción non moi interesante para chegarse á lectura, aproveitar o éxito destas producións audiovisuais. Xa chegamos ao venres, donde esta semana despedimos a autora do mes, non? Pois sí, despedimos a autora do mes, que neste mes de xaneiro foi Emma Pedreira, señalando un pouco como dúas cousas que quería apuntar, ¿no? Un lado, a importancia que Emma Pedreira na obra de Emma Pedreira ten a poesía, que a veces a mellor non é unha materia que a mellor aos lectores se interese tanto, pero que neste caso é unha autora moi prolífica en poesía e que ten casi todos os premios de poesía que se conceden en Galicia. Foi premio Xoán Carballeira en varias ocasións, Lorenzo Baleirón, o Fis Vergara Vilariño, o Gonzalo López Avente, o sea, todos esos premios, digamos, foi merecedora Emma Pedreira deles nos seus libros de poesía. E logo tamén recomendar o seu último libro, A Boca da Sombra, un libro que mestura o terror co humor e tamén un concerto tono aí poético, e me parece que bueno, que calquera destas opcións é estupenda. Despedimos así a Emma Pedreira, pero bueno, despedímola relativamente porque os seus libros evidentemente siguen na estantería para todos. Exactamente, e demais, bueno, antes de rematar, neste mes de xaneiro comezaba unha nova edición do Reto Lector, por se queres aproveitar para lembrar un pouquiño e animar. Sí, acabamos de arrancar co Reto Lector. O Reto Lector este ano trae unha pequena novidade, que vai haber un bonus, unha categoría extra. Cando se acabe o reto podedes facer unha categoría número 13, que terá un premio directo, porque será unha categoría de libro e cine, ou libro e audiovisual, e entregaremos a quen a cubra pues, un par de entradas para o cine. E nada, arrancamos este primeiro mes no Reto Lector de adultos, propoñíamos que ler un cómic, unha novela gráfica, e no reto infantil un álbum ilustrado. Entonces, nada, arrancamos un pouco aí así, e agora xa estamos metidos de cheo no Reto Lector para o ano 2025. Moi ben, pois non sei se querías comentar algo máis da actualidade desta semana, senón xa te despedimos ata a semana que ven. Moitísimas grazas. Nada, grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.